Ola a todos e a todas de novo. Neste vídeo imos aprender a inserir nun documento de Word unha letra capital. Como vedes no texto que temos en pantalla, as letras capitais son letras que polo seu tamaño e a súa configuración se diferencian bastante ben do resto do documento, do resto das letras do documento. En este caso temos un documento con tres letras capitais, a P, o S e este I. As letras capitais, pola súa configuración, se poden configurar de tres formas distintas. Metidas, insertadas xusto no párrafo, no marxe do párrafo ou, ademais de estar inseridas no párrafo, con unha distancia do resto do párrafo, como se fora unha pequena sangría. Imos ver como se poñen. Collemos o texto deste documento e o primeiro que hai que facer para inserir unha letra capital é seleccionala. Seleccionamos en este caso o P e na pestaña Inserir imos a letra capital. A mí sempre me gusta ir ao cadro de diálogo, que é onde están todas as opcións da configuración, e en este caso inserimos unha letra capital dentro do texto. Se lle pode cambiar a fonte, por exemplo, pois Broadway. Se lle di o número de líneas que ocupa dentro do texto, imos deixar 3, e esa pequena sangría que en este caso non lle imos poñer. Lle damos a aceptar, e se nos fixamos, esa letra Word a mete dentro de un cadro de texto que nós poderíamos mover e entón a letra se movería, un cadro de texto que poderíamos cambiar un pouco hacia abaixo ou poderíamos ampliar e desa maneira o tamaño da letra se ampliaría. Vale? Se seleccionamos agora o S e imos a insertar letra capital, pois lle decimos que é no marxe. En este caso podemos decirlle que ocupe 4 líneas, lle damos a aceptar e esa letra se pon de tamaño de 4 líneas. Por último, imos a inserir a letra I, letra capital. Esta tamén estaría metida no texto. Aquí lle vamos a poñer 5 liñas e vamos a elexir, pois, a que está no exemplo, que creo que é Comic Sans. En esta, en concreto, lle vamos a poñer 1 centímetro de distancia da letra capital, é dicir, de ese marco ou cadro de texto, co resto do párrafo. Se aquí lle quitamos as marcas de párrafo, vemos como esta letra capital se queda a 1 centímetro do resto do párrafo. E nada máis. Bueno, sí, as letras capitais se poden seleccionar e no formato fonte, aquí poderíamos cambiarlle o tamaño, poderíamos cambiarlle a cor, poderíamos resaltala, vale? E desa maneira, pois, aplicarlle un formato fonte diferente. Pois nada máis, como sempre, un placer gravar un vídeo para vos.